O Concello da Pobra tamén estuda fórmulas para colaborar co pobo ucraíno. Segundo informou o alcalde Xosé Lois Piñeiro, farao seguindo as recomendacións da Coordinadora de Organizacións para o Desenvolvemento, que pide que a axuda se canalice a través da vía económica. Hai moita problemática asociada á logística da adobazón que as ONGs o que recomendan é que nestos casos concretos, onde a parte de facer chegar a axuda lá é difícil, se canalicen por vía económica. Por lo tanto, o que temos previsto é organizar eventos solidarios, non? Para a semana, empezaremos a semana que ven, seguramente. Faremos un chamamento ao tecido asociativo que estou seguro que están desexando colaborar, e tamén pois a todas as persoas que teñan alguna capacidade, músicos, o que sexa, que decidan ofrecerse para colaborar. E se non, pois nos buscaremos fórmulas en colaboración, xa digo, é imprescindible a colaboración do tecido asociativo para poder conseguir esta recadación. Estamos falando da posibilidade de habilitar unha axuda directa por parte do Concello. Para iso precisamos ter unha ONG a quen darlle unha subvención nominativa. O Concello non pode facer donativos, é algo que non permite a lei. O Concello pode dar subvencións, pero iso obriga que teñan que justificala. Entón vamos a ver que asociación, que entidade é a máis asitada para realizar algo semellante.